Xa son tardes a todos e a todas. Para min é un honor ter organizado xunto coa Real Academia Galega este acto. Teño que recoñecer que cando xunto con María falamos de que íbamos a facer para Viveiro en este centenario, María me comentou que sería bon chamar a Real Academia Galega. Os nervios fixeron acto no momento número un, porque pensaba que vou a facer eu tendo que chamar a un sitio tan importante, ¿no?, como a Real Academia Galega. Teño que dar as gracias porque dende o primeiro momento foi super fácil organizar este acto. Facilitaron en todo momento as chamadas e conseguimos facer pues, un acto tan bonito en Viveiro, algo que é tan necesario como transmitir aos veciños e veciñas as historias de veciños que tamén eran veciños de Viveiro tan relevantes que non poden caer no olvido, sino que temos que seguir sempre recordando a estas figuras para que os novos, a xente nova que chega, que chegan, que son os que culturalmente van a coller o testigo, sigan coñecendo que se fixo, cal foi o xermen e que aquí en Viveiro había xente tan importante que loitou porque Galicia estivera no mundo enteiro porque o noso idioma fose o que é a día de hoxe, ¿no? Tamén cando decidimos organizar este acto surdiu-nos a idea de crear unha figura conmemorativa. Que mellor persoa para facela que o noso artesán Alfonso Otero Regal, que hoxe non está aquí, pero que me transmite que vos saudara a todos e a todas, porque hoxe está por motivos de traballo fora de Viveiro. Cando me dixo que vos contara un pouquiño que significa para ele esa peza. A peza que llevamos a entregar ao presidente da Real Academia Galega é unha peza que ten como base Galiza, o Galicia, o mapa de Galicia, en riba tres persoas unidas, porque, como el ben me decía, a unión foi a forza, tres persoas unidas loitando polo noso pobo. Eso é que el hoxe trasladou aquí, feito nunha obra de arte que vamos a entregar, que María ahora vai a entregar ao presidente da Real Academia Galega, por eso invito a que suban ao escenario. Tamén vanse a entregar, pois, para todos os poñentes, unhas medallas que reproducen o mesmo, a mesma idea, a unión fai a forza. Vamos a dar un aplauso a María. Para mí especial, porque o que fixo Otero Regal
foi alumno meu. Aquí nesta zona tive moitos alumnos no período en que eu fui catedrático de Lingua e Literatura Españolas, cando ainda ninguén soñaba que se pudese explicar o galego en alguma tribuna do ano 60 ao ano 76. Por tanto, eu vou especialmente agradecido por este agasallo, señora alcaldesa, señora concelleira de Cultura, graciñas de novo a todos. Quero dar por finalizado este acto, agradecer a todos os ponentes, ao noso congreso oficial, por moderar tan ben e ser tan permisivo no tempo. E decir que, bueno, quero agradecer tamén a David Bellas, que é o profesor do Conservatorio de Música, que abreu unha peza musical este acto e que pechará este acto tamén con unha peza musical, e que sempre que o chamamos está disposto a colaborar con nós. Decir antes de pechar o acto que ao rematar temos un viño para celebrar este centenario das Semanas da Fala. Moitas gracias a todos e a todas.